Na aldea de Froxán, en Folgoso do Caurel, xa teñen todo a punto para celebrar o vindeiro 10 de decembro a 18ª edición da Festa da Pisa da Castaña Seca, unha iniciativa que serve para recrear unha actividade agrícola ancestral nunha zona onde predominan os outos. A castaña secaba en un principio para manter durante todo o ano. A castaña é un produto como chama que ten humedade, ten un 20 ou 25% de humedade, xa deixamos que esa humedade vai se pudrir. Ao cabo dun mes, mes e pico, se pudrir. Entón, o que hai que deshidratala, sacalle a humedade para poder manterla no tempo. E así, desta maneira, había castañas para a final de ano. Pensamos que daquela a castaña era realmente o alimento que tiñamos aquí no Courel. A festa, organizada polo colectivo Fonte do Milagro, recupera unha serie de tarefas que eran habituais fai medio século na montaña para secar as castañas e preparalas para consumilas durante todo o ano. Pois a festa vai consistir na recreación do que foi en sí a pisa da castaña, o que era da maneira tradicional, non? O seu pisado tradicional, un saco, como chamo golpeando o cimo ao cepo, o tomabando xa tradicional, como se fixo pois, hasta a mitad do século pasado. Algo que sabe moi ben Celsa, que os seus 78 anos leva o facendo desde cativa. Ui, madre mía, desde que empecé a valer, a poder apañala. Agora hai outras cousas máis modernas, que as pisanas que... Agora xa veo unha máquina nova para secar, xa non fai falta facer o lume no siqueiro, e pisanas con a máquina, é a cousa máis moderna que se facía antes. Antes había que facer como se podía. Na miña casa pisábase 3 canizadas na temporada. 3. A chegada da nova maquinaria xilizou o traballo e evitou xornadas de tarefa de ata 18 horas para limpar a castaña. Iso sí, a diferencia entre o resultado da castaña seca co sistema tradicional e co maquinaria é, segundo Celsa, bastante evidente. Eu penso que son mellores estas. Sí, sí, as do siqueiro. Moito mellores que as outras, sí. Pero... A Deputación de Lugo colabora na organización da Festa da Pisa da Castaña Seca cunha chega económica de 2.000 euros.